Este manifesto é todo un reto persoal. Supón afrontar medos e a famosa síndrome da impostora que todas as mulleres vivimos dunha ou doutra maneira ao longo da nosa vida. A miña primeira reacción foi dicir que non, por vergoña, por inseguridade, por esas barreiras coas que nos ensina a medrar a sociedade patriarcal. Por fortuna, rodeanme mulleres fortes e valentes que me axudaron a dar o paso. Con esta confesión comeza Natalia Puga o seu manifesto polo Día Internacional da Muller. A xornalista de Pontevedra Viva foi a encargada de poñer voz a este 8 de marzo na cidade. Hai persoas que negan as violencias sobre as mulleres, que negan as desigualdades evidentes a nivel económico ou social, que seguen a apostar por modelos que oprimen, invisibilizan e borran as mulleres. E non podemos esquecer esas persoas, igual que non podemos esquecer os erros do pasado, para non volvelos repetir. Que as mulleres son tan só o 7% dos referentes dos que falan os libros de texto, que a proporción de homes en postos directivos é 30 puntos maior que a das mulleres, ou que en Galicia a fenda salarial segue a ser do 18,6%. Son algúns dos datos sobre os que Puga pon o foco. Datos e máis datos que poden parecer fríos e afastados do noso día a día, pero que marcan a nosa realidade e o mundo no que medran as novas xeracións. Por iso non podemos esquecelos ou mirar cara a outro lado. Tampouco deixar retroceder un só dos dereitos gañados, nin dar marcha atrás no camiño cara á igualdade. Un camiño no que apunta a xornalista pontevedresa segue a haber obstáculos. Por iso reclama o uso das lentes moradas para ver a realidade con perspectiva de xénero, destacando o papel do feminismo para dar voz ás mulleres. Esta sociedade igualitaria segue a ter obstáculos. Por iso fan falta as lentes moradas sempre postas e estar dispostas a rachar co silencio. O manifesto lanza tamén unha advertencia. Non se poden dar por seguros os logros nin baixar a garda a hora de defender os dereitos da metade da poboación. O dereito a non ter que pedir perdón por ser fortes e por querer ocupar espazos da vida pública. A ser respetadas, a ser escoitadas, a non ter que traballar o dobre para ter a metade do recoñecemento. Non volvamos á casa de saída. Mulleres adiante, xuntas.